Señor Puy, eu non sei se isto é un frontón, búnker, diálogo de xordos, que xa non sei o que é certo que leamos meses efectivamente argumentando as mismas consideracións sin servir para moito e sin avanzar prácticamente nada. E voulle por un exemplo, señor Puy. Sí, se ríe, pero que llevou por un exemplo. Mire, vostede nos dixo, esta voceira lle dixo na comisión, e ademais mire a intervención para que vexa como foi así, que a enmenda, a proposta que vostedes facían respecto das persoas con diversidade funcional de algún tipo sendo menores, era unha barbaridade, según nos dicían os nosos técnicos. Vostede na comisión nos dixo, non, claro, non ou técnicas, non hai inconvinte, fagamos unha proposta. Señor Puy, chegamos a hoxe, non é un problema de proposta de redacción, é que non queren cambialo, porque a consecuencia de mudar esa proposta, claro que ten consecuencias económicas, señor Puy. Entón, eu sin unha cuestión de redacción, parémonos un minuto, fagamos un receso e arranxemos isto. O problema é que non é certa esa vontade política, señor Puy. Insisto, se un problema de redacción, salgamos un momento, como facemos sempre, e redactemos esa proposta. Do contrario, é que non teñen vontade política de mudar isto. Insisto, cualificado como barbaridade por parte dos profesionais que atenden esta materia. Por tanto, non sei se é frontón ou búnker, pero, dende logo, é diálogo de xordos completamente seguro. En segundo lugar, señor Puy, vostede pode dicir o que quera. Chegou a dicir aquí, respecto desa cuantía que fixa vostede de 400.000 euros, chegou a dicir que estamos a falar de clase media ou clase media baixa. Señor Puy, a discusión sociolóxica sobre a clase media é moi interesante, pero se falar dun patrimonio de 400.000 euros estamos a falar de clase media baixa, eu creo que non o di en serio vostede. Eu digo sinceramente, non, moi serio non é. Non, moi serio non é. Porque non sei se sabe o que está pasando a xente, non sei se sabe que desafiuzan a xente porque non poden impagar o aluguer. Non sei se o sabe, e non sei se o sabe que as propostas que fai o Partido Popular é pagarlle dous recibos da luz. Sábeno, escoitou o seu presidente pola mañán, dous recibos da luz. E non sei se sabe tamén, e vou aproveitar xa que teño ocasión, para explicarlle que esa norma do alugueiro social, a primeira condición que pon, é que non se pode ter débeda, señora deputada. Algo tan imposible como que unha persoa que acude ao alugueiro social é que vai porque ten débedas. Vai porque ten débedas. A súa política social é que poña un pobre na súa mesa. Agora que estamos en Nadal, mañán noite boa, pero con dous recibos non se arranxa a pobreza neste país, mentras aquí estamos o quentiño. Pero hai pobreza, señora deputada, hai pobreza, de acordo? Sí, porque me está falando e como me fala, aproveito a miña ocasión, vale? E senón, eso, poña un pobre na súa mesa, ilústrese tamén, claro que sí. Despois, políticas do Partido Popular, expansivos os orzamentos e estas medidas tributarias por un ano. Casualmente, a carreira electoral, por un ano, para intentar facer o que quixeron facer as nas xerais, e dá igual o que fagan, dá igual o que fagan, porque non lles cree ninguén. Un orzamento no Estado, que é unha trampa, que imos ter un plan de axuste de 10.000 millóns de euros, e non lles cree ninguén, e isto é máis do mesmo, expansivo por un ano. Tarxeta benvida, ata o nome da vergoña, por favor. Ata o nome da vergoña que están saindo expulsados deste país milleiros de seres humanos. Home, pero isto que é? Benvida, benvida a quen? Por Dios. Ben, e despois, sendo que non estea o señor Puy, efectivamente, claro, é que a problemática está en que non estamos de acordo. Claro que non, ni nas bonificacións, ni nas deduccións. Señor conselleiro, hai dous buratos fiscais no conxunto tributario do Estado. Un é a fraude fiscal, perto de 70.000 millóns de euros. E outro burato fiscal que temos son as bonificacións, 40.000 millóns de euros. Ese é o problema deste país. E que temos tramos o imposto de sociedades semellante á media europea, o problema é que as bonificacións que o Partido Popular incorpora de facto pois fan irrealidade o que noutros países é realidade. Ese é o problema. Por tanto, discrepancia absoluta.
Claro que discrepancia absoluta. E, señor Puy, ainda que ausente, si vostede ten vontade de mudar ese artigo, non se preocupe, que imos as voceiras da oposición e facemos unha redacción alternativa. O problema é que eso costa pasta e non o van a mudar, ainda que seña unha barbaridade en termos profesionais. Nada máis e moitas grazas. Gracias.